tardes, bucaneiras e bucaneiros. Son o Loro Lorenzo. É un prazer para min convidarvos á próxima brincadeira pirata que terá lugar en Verín o 27 de agosto ás 8 da noite. O lugar para esta festa de piratas será na rúa Irmáns Lasalle, ao carón da biblioteca. E se o tempo non acompaña, se chove, se saraiva, se entra unha legua espesa que non nos deixa nin ver, non vos preocupedes, pois farase no salón de actos, así que non faltedes, pasarémolo en grande como auténticos piratas. Arr!